El nivel de alerta en los montes gallegos ha descendido. El tiempo ha dado una tregua que podemos utilizar para reflexionar tras un mes de agosto absolutamente trágico. Pero sobre todo, para hacernos una pregunta. ¿Ha pasado ya lo peor de esta campaña de incendios? Hoy, en Control V. Hasta la fugaz llegada de las lluvias, en el mes de agosto, los incendios habían arrasado en Galicia una superficie de más de 2.500 hectáreas, tanto como en todo el resto del año. Estamos en Brión, a unos 15 kilómetros de Santiago. Hace solo unas horas, lo que ahora es ceniza, era un fuego que calcinó 24 hectáreas de bosque y monte bajo, incluidas las tres fincas de Xosé, nuestro guía por el monte de Guitiande. Es el día después del incendio, el helicóptero de coordinación sigue sobrevolándonos y todavía podemos ver que las llamas no se han extinguido por completo. Hoy desde el cielo solo se vigila, pero las pruebas del trabajo recién finalizado aún siguen aquí. Tal vez sea eso lo que está buscando el helicóptero que nos sobrevuela, el depósito en el que otros helicópteros recogen el agua para vaciarla sobre incendios como este. Seguro que fue un momento de auténtico peligro cuando ese saco, ese depósito, se enganchó en los árboles. En tierra toca enfriar el terreno y asegurar el perímetro. Nadie quiere un nuevo susto. Isto que o que toca o día despois, non? De cando está todo controlado, como é que se fai sempre? O pasa que como acabar de noite non... Talle! Estamos agora pola mañán, entonces viñamos nos rematar. Non estivestes onte no...? Non estive onte, estivemos onte. Que, onde estiveste? Na parte de Dumbría. O da Costa da Morte de onte, que, sí. Que foi moita cousa. Sí. Sí. E aquí que tedes que facer todo o perímetro como...? Hombre, onde haxa así unhas fogatas así perto das casas, polo menos o máis urgente. Claro. A parte máis mala que estivo por aló, non? Que estaba cerca das casas ou... Porque estaba a autovía da Beira, todo o mundo estaba. El fuego llegó hasta aquí, hasta el borde mismo de la autovía, que podemos ver cómo actuó de cortafuegos. Al otro lado, todo sigue verde e impoluto. Eso sí, no es de extrañar que continúe también la prohibición de tirar colillas. Y al lado de la autovía está la casa de Amelia. El fuego llegó hasta la misma puerta. E de repente, se lle dixo, nós estuvamos mirando ali, porque, bueno, cando nos avisou a nena, claro, a neta, que ten 9 anos agora, e entón nós tiñamos mirando para arriba, e sabíamos que viña a Caracas. Entonces, o fillos, a mala nora, se quitaron as bombonas, quitaron todo. Mentras miraba desde outro lado, tiñades medo de que prenderan a casa, de... Que se pensa en ese momento? Oh, hombre, se xa va estar tan cerquiña, claro. E gracias que ben ben, que está limpo. Sí. Que lle pasou as cadenas, e ben ben que este cachiño está limpo. Pero porque o limparades vos xa ou...? Sí, xa o limpáramos nós, senón mi madre querida, entonces... Entonces chegaba, daquela chegaba. Claro. Me chegaba as horaritas, iba a casa toda, porque claro, eu o tellado da casa teño de madeira. Xa. E os canciños pasaron medo? Bueno, sí. A mí se me levaron para arriba, xa. Xa me vimos o lume lá atrás, bueno, xa me levaron para arriba. Pero... É por aí por onde ese camiño. Que barbaridade, pero quedou na porta da casa, casi. Ben, ben, e se me plantan as horaritas, sabe que estalan como a... Claro. Como se fora nada. E toda esa madeira que tedes aí, non, no galpón? Aquí, aí temos orelitas, claro. Mira que temos ali un montón de orelitas. E gracias que lle deu tempo sí, a quitalo por todo. E vos pasar algunha vez isto de arder vos o monte así tan cerca? Ah, sí. Sí. Xa, ai, pero isto xa fai tempo. Anos. Xa fai tempo que ainda estaba a autovía feita. Bueno, Amelia, pois nada, gracias por contarnos. É nada máis. No tanto como Amelia, pero el alcalde también vive muy cerca del fuego. A miña casa está moi cerca, chegamos ali, encontramos con que había pois 4 focos distintos e, bueno, estamos absolutamente convencidos de que foi intencionado, senón casi era imposible que aparecera o lume nos 4 sitios, non? E de feito, estando apagando, nun momento dado, detrás de nós apareceu un lume que non contamos con el e que estamos convencidos de que aínda non marchara a persona ou personas que o fixeron e volveron a darlle outro susto, non? Bueno, desgraciadamente o vento era importante en ese momento e trouxo cara ás aldeas. Empezamos por Adoufe, donde, bueno, houve que sacar xente das casas, sobre todo unha das vivendas que estaba moi cerquiña do monte, que estuvo moi a punto de... Estábamos convencidos de que iba a arder. Houbo sorte, non foi. E despois, para darnos o golpe final, pois foi indo hacia cara al día de Guitiande, e sí que xa foi o remate onde pasamos moi mal tanto nós, por suposto, como os veciños, onde van a vivir situacións pois de verdadeiro pánico, porque o lume era moi intenso e o fume estaba tan baixo que era prácticamente imposible andar pola aldea. Tanto que mesmo hubo que cortar a autovía, non? Sí, a autovía estuvo cortada sobre 2 horas e media aproximadamente. En un momento dado, verdad, sinceramente, se esquecémonos do monte e fomos nada máis que a aldea, que era o que nos importaba, eran as casas que tememos que Porque hubo auténtico perigo para as casas, non? Houbo perigo real, pero tanto así como na aldea de Guitiande, dirá que cando estamos intentando que non arderan as casas que estaban pegadas, e que o lume estaba xa dentro da aldea, é dicir, estaba detrás de nós, nas hortas, ardendo as hortas da xente, o que realmente o peligro foi moi importante. Todo o que custou onte, o que se gastou ali en medios, en esforzo, eu creo que tamén se debeu de haber gastado algo antes en cuidalo, en limpalo, porque senón vamos a estar todos os anos no mismo, non? E aí de quen é responsabilidade finalmente? Da Xunta, do Concello, dos concellos, dos veciños? Vamos a ver, eu... De todos? O Concello efectivamente non ten competencias absolutamente ningunha. E o veciño, que é absolutamente imposible, o monte non ten valor absolutamente ningún, pero o que podía ter algo de valor, que pode ser o pino e o eucalipto, tampouco. Por lo tanto, que vai a facer un veciño? Limpar catro veces un monte, algo que non lle produce absolutamente nada? Non, pero máis de un dime, dice: "Oiga, que o leve a Xunta". Si isto non... Entonces non habrá máis remedio que poñer en valor o monte, se isto vale, pois o pino ten este valor, e usted tea tranquilo que vai a ter este valor, arda ou non arda, para que a xente o poña, pero nun sitio como onte ardeu aquí abaixo, donde hai parcelas, bueno, pois que teñen, que sei, pois de 30 metros, absolutamente imposible. Como me vou poñer a limpar algo si o que nos dá é pérdida, non? E por que pasa? Si o monte non me dá nin tan siquiera para limpalo, pois entonces eu esquézome do monte. E, repito, non sei cales son os intereses, eso sí que xa se me escapa a min moito, de prenderlle lume, e sobre todo de prender lume un día como ese, que non ten, eso non ten explicación. Eu noto na xente que está aburrida. Colaborou moito, traballouse, pero traballouse nas casas. O monte dice: "Mira, que arda". Podemos facer a concentración parcelaria? A solución é, eu sei que hoxe é moi difícil porque, bueno, estamos na situación económica que todos conocemos, non hai cartos, houbos, malgastáronse. Bueno, pois non pensemos no pasado, pensemos no futuro. Pois, alcalde, a ver se alguén toma nota. Ni el alcalde ni nosotros podíamos imaginar que apenas 3 horas después el fuego volvería al monte de Guitiande y de nuevo se acercaría peligrosamente a las casas. A esa hora nosotros estamos de camino a Boiro. En Padrón, en la misma salida de la autopista, vuelve a sorprendernos el humo. Un helicóptero combate las llamas de lo que finalmente se quedaría en solo un conato, uno de esos fuegos de los que la Xunta nunca informa de oficio. Junto al de Negreira, el de Boiro ha sido el mayor fuego de esta oleada. Aunque lleva varias horas oficialmente controlado, el humo todavía se puede ver desde el centro de la localidad, justo donde nos espera el alcalde. ¿Cómo foi todo? Oi, pois foron 2 días moi malos, angustiados e, bueno, o peor foi como quedou o monte, non? 400 hectáreas, moita extensión para un solo concello. Boiro se fora moi golpeado na vaga de incendios do 2006, non? Daquela foi toda a comarca e en concreto Boiro temos 84 kilómetros cuadrados e, bueno, Xa non quedara moito para queimar, dá a sensación, despois no, de 2 anos como ese. Queda moito, por suerte, queda moito e non queda por queimar, queda ben. Alcalde, vostede contou unha situación que se viviu cando estaban apagando de auténtico perigo. Cando viron que de repente as lapas viñan tamén polo outro lado, algo que non parecía que pudiese ser fortuito, non? Viví unha situación sobre todo de sentirnos amenazados por outros que non sei cal era a súa intención, pero non debía ser solamente plantar lume, sino que era tamén perxudicar a xente e os medios que había ali loitando precisamente contra o lume, non? Por que cree que pode pasar eso? Porque despois de tantos anos a gran pregunta que segue sen resposta é por que se queima o monte? Os seres humanos somos así de complicados e non me atrevo eu a meterme agora na mentalidade de os que tratan de facer mal poñendo o monte como a víctima, pero o monte queimase sobre todo porque está abandonado, porque está a monte, vamos. E creo que todas as administracións debemos sentarnos e debemos tomar o monte non só como un valor ecológico, un valor de atractivo turístico, outra clase de valor que o ten, sin duda, sino que nos debemos fijar no monte tamén como un valor económico moi importante. Pero por todos esos motivos podemos decir que o monte arde porque ese estado de abandono convirteu nun auténtico polvorín, pero por que se queima? Eso é máis complicado, supoño. Non, queimase porque hai alguén que lle planta o lume ou porque somos neglixentes á hora de andar polo monte, á hora das nosas conductas. Chegou a haber en algún momento perigo para as persoas, perigo para as vivendas? As viviendas non chegaron a estar en peligro porque houbo medios suficientes para atallar o lume, precisamente cando se acercaba aos núcleos de población e ás casas. Este verán nos estábamos tranquilos porque non tíamos casi incendio e eses 2 días pois ardeu o que non ardeu no resto do ano. Tras hablar con Xosé, nos vamos al monte. Por el camino todavía nos encontramos a patrullas de la UME y brigadas comprobando el perímetro. Parece que un foco se ha reavivado, pero al final todo queda en un susto. Al azul y el verde que se impondrían en esta magnífica vista de la ría de Arousa desde la Serra do Barbanza se suman tras los incendios dos nuevos colores: el gris de los focos todavía humeantes y el negro de las 450 hectáreas carbonizadas por el fuego. Como hace 4 años, esta vez el fuego de agosto también se inició con dos muertes, las de los brigadistas Rodrigo Amo y Julio Martínez. En Vigo nos espera Emilio Doforno, coordinador de Comisiones Obreras en la Administración Autonómica. Tras meses denunciando las condiciones de los trabajadores del servicio de extinción, espera que las investigaciones lleguen a aclarar todo lo que sucedió. Polo que se sabe ata agora dese accidente, puido se ter evitado? Os accidentes é difícil saber se se poden evitar. O que pasa que sí é certo que se poden tomar medidas para que as probabilidades de que sucedan se minimicen. Creemos que había algunhas medidas que se tiñan que haber tomado ou que se debían haber tomado. A memoria de Rodrigo e de Julio merecen dúas cuestións que vimos reiterando. Primeiro, que se investigue as causas polas que faleceron, que si houbo intencionalidade no incendio se poña a disposición da xusticia os criminales que lle prenderon lume, pero sobre todo nós tamén creemos que hai que asumir algún tipo de responsabilidade, porque o dispositivo, ou como funciona o dispositivo, a formación dos traballadores, o sistema de contratación, as condicións de traballo, os protocolos de prevención, eso sí que é responsabilidade de quen dirixía eso. E esas cuestións nós creemos que hai eivas que se debían haber corrixido e non se corrixiron. Que pensas da vaga de incendios que estamos a sufrir agora? Lembra de algún xeito a do ano 2006? Cando ven un ano climatolóxicamente bo, os políticos se apuntan o mérito de dicir que funcionou todo moi ben. E, sin embargo, cando hai unhas circunstancias normales, dicen que as circunstancias climatolóxicas son as que dificultan a loita contra o lume. Digo, hombre, cando as circunstancias climatolóxicas son boas, casi non se necesitaba dispositivo. Precisamente un dos problemas que houbo nese incendio é unha falla de comunicación. Solamente había unha emisora que a tiña o capataz. Nós non vamos a aceptar que se desvíen as responsabilidades hacia o capataz ou hacia o técnico. Claro, con ese paisaxe que estás a debuxar, dá a sensación de que casi é unha sorte que non haxa máis accidentes como este, non? É certo que as condicións que teñen, a veces un se pregunta como non hai máis accidentes. É dicir, eso significa que temos unhos bons profesionales, que temos unhos profesionales abnegados que a pesar das adversidades, pois lle poñen muchísimo, muchísimo valor e muchísima dedicación. Pois eso non é moi tranquilizador para alguén que ten que ir xogarse a vida frente ao lume, non? Desde logo que non. Estamos falando de 50 60 incendios todos os días e cun uns efectivos cada vez menores, porque este ano hai menos contratacións que outros anos. Hai menos medios? Hai menos medios este ano. Dicir, pero moitos menos? Bueno, moitos menos non, pero hai menos medios. É dicir, e non se pode aquí apelar ao voluntarismo, porque aquí se conta que hai 10.000 efectivos no Montes Galegos, pero en realidad non hai 10.000, hai 2.000 traballadores do servicio público e hai despois outros 3.000 contratados a través de SEAGA. O resto todos son voluntarios. Dá a sensación de que un ano máis o monte arde porque está en unha situación na que ten que arder, non? Os incendios do verán debense apagar en outono e nós temos que poñer en evidencia que este goberno non fixo as labores de prevención que se había comprometido. A gran riqueza que ten Galicia deberíase poñer en valor que a inxente cantidad de diñeiro que se gasta en extinción si fixéramos unha política de prevención axeitada. Os incendios hai que sacalo da loita partidista. Non pode ser que cando estamos no goberno dicimos unha cousa e cando estamos na oposición dicimos outra. O Partido Popular pedía responsabilidades cando estaba na oposición, no 2006 pediu dimisións, que por certo non se asumiron, pero ahora vamos a ver se se asume. Mayday, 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 mayday. La ola de incendios que arrasó Galicia entre el 3 y el 15 de agosto de 2006 dejó a su paso 4 muertos, entre 80 y 90 mil hectáreas calcinadas y pérdidas de 100 millones de euros. Durante esas 2 semanas, las provincias de A Coruña y Pontevedra vivieron literalmente bajo el humo, incluso en el centro de las ciudades. Hubo más de 60 detenidos, pero nunca se pudo demostrar que existiese una trama organizada. Para colaborar en la extinción llegaron bomberos de todo el estado, además de Francia, Italia o Portugal. Semanas después, las fuertes lluvias provocaron inundaciones en las zonas quemadas y arrastraron las cenizas hasta los bancos marisqueros. En 2006, la unidad militar de emergencias solo existía sobre el papel. Hoy su presencia se ha convertido en habitual cada vez que se inicia la lucha contra el fuego. La marcha de los 325 efectivos movilizados en Galicia ha sido una de las muestras de que, al menos temporalmente, la situación ha mejorado. Teniente coronel, los pillamos por los pelos. No, bueno, por los pelos no. Aquí estamos cumpliendo una orden y hasta que esa orden no sea la de iniciar movimiento, aquí estaremos todo el tiempo que haga falta. ¿Cómo ha ido? ¿Mucho trabajo? Sí ha habido, la verdad es que sí que ha habido, porque la situación en la que se hacía frente era una situación compleja, sobre todo no por la, digamos que por la entidad de un hecho concreto singular, sino por el número de ellos que estaban produciendo de forma simultánea, que evidentemente provocaba una situación que requería el empleo de UME, y evidentemente nuestro cometido es el de servir. Entonces aquí hemos estado y estaremos aquí mientras la Consellería estime que es conveniente que estemos. ¿Qué diferencia hay, por ejemplo, entre su trabajo y el de los bomberos civiles? La verdad es que del acrónimo que empleamos, UME, importan las tres palabras, ¿no? U de unidad, porque es una unidad, quiere decir esto que actúa como una sola, que hay un sentido, digamos, de un único propósito, una única dirección de esfuerzo. La M de militar, porque el carácter de militar es básico para nosotros. O sea, a mí me tiene usted aquí, pero hace 3 años estaba desplegado por ahí fuera. ¿Dónde estaba antes, entonces, de la UME? En Afganistán. Se apagaban otros fuegos. Bueno, le garantizo que el planeamiento es, si no igual, muy, digamos que próximo. Y luego emergencias, porque está concebida exclusivamente para satisfacer necesidades de emergencias, y entonces sobre esa base trabajamos. Los tiempos de planeamiento deben ser extremadamente breves, los tiempos de proyección deben ser extremadamente breves, debemos de ser tremendamente flexibles, y el lema de la UME reza para servir. Entonces, la UME ha de servir. Nos decía un compañero que el lema, me imagino que será el oficioso, era todo es susceptible de empeorar siempre. Bueno, las emergencias sí, que duda cabe, la unidad no. Pero la verdad es que estamos satisfechos del trabajo realizado. Somos, digamos que conscientes de que es un medio, un recurso muy caro. Estamos hablando de un volumen muy grande de gente. ¿Y son los más preparados para hacer frente a ese tipo de emergencias? Mire, aquí no es cuestión de quién está más o quién está menos. La cuestión es sumar. El de la brigada de la Asunta que está allí, le garantizo que también está sumando a ese esfuerzo y a ese empeño, y estoy convencido que cada una de las autoridades que han estado aquí con nosotros esta mañana, pues también tiene su intención, no es otra que la de sumar. Yo no entro en competiciones con nadie, absolutamente con nadie. ¿Y luchar contra el fuego es distinto aquí en Galicia con el fuego siempre igual? Sacada la reacción química de lo que es contexto de laboratorio y lo ponemos ya en lo que es en sí el ámbito geográfico donde se desarrolla y en los ámbitos, no tiene nada que ver. Este incendio, o al menos el que hemos hecho frente estos días, es un incendio que se produce de forma simultánea en muchas localidades distintas. Dese cuenta, bueno, estoy convencido que usted se lo sabe mejor que yo, que el campo está como está, no sequía, pero sí que es cierto que el grado de humedad no ha sido tan elevado como en años anteriores. Requiere, digamos, que un fraccionamiento de la unidad muy, muy singular. Por la cantidad de masa requiere sostener esos esfuerzos bastante tiempo, además también las condiciones de viento, no se puede llegar allí y pretender que en 3 horas esté resuelto el tema, ni mucho menos, hay que estar ahí. La viabilidad de lo que son las rutas en Galicia son muy distintas de otras zonas geográficas. Claro, eso lo sabemos, sí. Pues eso lo sufrimos cada día. ¿Y es peligroso? ¿Es más peligroso a lo mejor el fuego aquí? No me atrevo a decirle que sea más peligroso aquí. Yo estoy convencido que a usted ahora mismo tiene presentes en la cabeza accidentes que por desgracia tenemos en Galicia, pero estoy convencido que se acordará de otros que han ocurrido no muy lejos de aquí. Son situaciones que evidentemente todos lamentamos. El riesgo evidentemente lo dan las condiciones de empleo. Hay que dar una respuesta porque hay gente que está en un momento dado sufriendo y hay que darle un alivio, o hay determinados bienes que por el valor que tienen, estamos hablando de reservas, requieren una acción enérgica y una reacción inmediata. Eso conlleva evidentemente, digamos que abandonar las condiciones cómodas del salón de casa. Estamos asumiendo riesgos, qué duda cabe. Si hoy llegamos a base y no he tenido ningún tipo de incidente y demás, pues sinceramente me alegraré, porque no las tengo todas conmigo. Hace 4 años teníamos una ola de incendios que fue todavía muy superior. En aquella época el ejército fue al monte, pero únicamente a vigilar, a colaborar, pero no extinguía. Había mucha gente que echaba de menos que todos esos efectivos pudiesen colaborar también en las labores de extinción. La UME ahora está pagando, supongo que eso es una diferencia, ¿no? Me lleva usted a una situación de 2006 que no la viví y de verdad que me cuesta muchísimo hablar de algo que no conozco, que no sé. Esa labor de vigilancia también se está produciendo ahora mismo, no, eso no ha cambiado. Seguramente con relación a ese 2006 la diferencia sea esa, que la UME ahora sí que está y que la UME evidentemente el cometido que tiene es el de apagar. Están esperando que les den la orden para levantar campamento. ¿Creen que pueden tener que volver este verano? En cualquier caso sabe que la orden no la voy a dar yo, decir que, pero qué duda cabe que si hay que venir vendremos encantados. Teniente coronel, gracias por todo lo que han hecho durante este tiempo y solo prométame una cosa, que ahora cuando vuelvan no vayan todos juntos porque si no van a liar una que ni la operación salida. Nos escalonaremos. Muchas gracias. Estamos ya preparados para ello. La UME se fue, de forma escalonada, pero nada garantiza que no vaya a tener que volver antes de que finalice esta campaña. La lluvia fue apenas un paréntesis, una gota en el desierto, pero que sirvió para reducir el nivel de alerta. Bajo unas precipitaciones tímidas, las únicas en 5 semanas, hablamos con el conselleiro de Medio Rural. Conselleiro, se podemos dicir que fai bo día, non? Hoxe fai bo día, o primeiro bo día do verán, prácticamente. A chuvia sigue sendo o único medio realmente eficaz para acabar co lume? No, o medio eficaz, o medio máis eficaz para acabar co lume, en primeiro lugar, é non prantelo. Xa. E despois é verdade que tamén temos que xestionar un pouco mellor o monte. Claro, pero eso ao final a quen lle toca? Porque todos os anos escoitamos cando chega a temporada de incendios o mesmo, que hai que previr durante o outono, durante o inverno, que hai que limpar o monte para que non sexa un auténtico polvorín cando chega este tempo e actúan os incendiarios. Vamos, pero ao final parece que hai moito acordo en declaracións, pero logo ninguén toma iniciativa. O que non é realista, e non penso que sexa pois lóxico pensar é que o monte ten que estar limpo, porque o monte non é un xardín, eu digo moitas veces, non? Monte é o monte, e o monte que debería estar en uso, porque ali onde o monte se usa, onde o monte se explota ben, normalmente non arde. Eso ten que ser, por tanto, cousa dos propietarios, e a Xunta, os concellos teñen a súa parte. A Xunta e os concellos, todas as administracións temos unha parte, pero, lóxicamente, se o monte ten dono, o dono é fundamental. Que pasou este mes de agosto? Bueno, pois o que pasou foi que botamos prácticamente 5 semanas ou incluso máis en algunhas zonas que non cae unha gota de auga, con moito vento, con moita sequía, e, polo tanto, pois se deron condicións favorables para que se produciran incendios. E cando empezou agosto, pois empezou a haber unha actividade incendiaria moito máis acusada. E por que se fai? Sábese por que actúan esas persoas? Ninguén lle pregunta a un maltratador por que maltrata. Non? Simplemente non é socialmente asumible nin tolerable ningún tipo de maltrato, e polo tanto isto é o mismo. Eu penso que se desenfocamos a cuestión, eu penso que non vamos a ter éxito na loita contra esta lacra. Os sindicatos veñen falando hai tempo de falla de medios, de falla de formación, de precariedade nos contratos, mesmo máis aló da fatalidade din que algunha destas causas puido ter algunha influencia nos sucesos tráxicos de Fornelos. Eu non creo que haxa que fora un problema de equipo, as brigadas están ben equipadas, non creo que fora un problema de formación, especialmente neste caso cando estes dous brigadistas tiñan unha experiencia relativamente dilatada, 5 a 7 anos, polo tanto non é un problema de experiencia nin de formación, non foi un problema tampouco de operativo, é dicir, foi un procedimento habitual. Eu penso que foi un problema basicamente pois, dunha fatalidade que nunha actividade perigosa como esta pois, se pode producir, non? Cando hai un morto nas forzas de seguridade pois por un acto terrorista, ninguén se pregunta se é que non levaba nese momento posto, se é que non debía levar posto. Hai que perseguir aos causantes. Efectivamente, se hai algo que mellorar, hai que poñerse a elo. O caso de Guadalajara, no que tamén hubo mortes, tivo responsabilidades políticas, ali houbo demisións, pola vaga do 2006 o PP daquela tamén as pedira. Eu non sei se neste caso se ven necesarias. Bueno, eu penso que as demisións se teñen que producir cando hai unha responsabilidade, cando alguén pois deixou de facer algo que tiña que facer ou cando alguén pois non atendeu ben ao seu cometido. Desde logo, non dá lugar a dimisión simplemente que haxa unha desgracia, cando alguén fixo algo mal. Por suposto, se alguén fixo algo mal, eu serei o primeiro en exigir responsabilidades e eu mesmo en asumilas, se é que eu fixen algo mal ou deixei de facer algo que tiña que facer. Pero non é a cuestión de que como hubo unha desgracia con dous mortos, alguén ten que dimitir, eso é absurdo. Vostede chegou a pensar en dimitir? Eu non pensei en dimitir porque eu realmente non creo que na xestión dos incendios en xeral e dese en particular houbera ningunha responsabilidade que me vinculase, non? Por lo tanto, se se producía esta circunstancia, pois eu non teria ningún problema, por suposto. A oposición bota de menos estes días o presidente da Xunta. Din que faría falta mesmo un comité de crise encabezado por Núñez Feijóo. En todo momento fomos, penso que temos unha información transparente e a situación que hai é unha situación de moito perigo, de unha situación onde estamos, insisto, con moitos lumes, pero penso que estamos afrontando a situación relativamente ben, é dicir, se está respondendo, se están apagando os lumes con rapidez. Falaba de transparencia, sabe que a política informativa da Consellería está recibindo críticas. Cree realmente que funciona o non dar todos os incendios, todos os focos que pode haber en Galicia, se intenta evitar un efecto chamada que ao final os lumes están na televisión, están nas portadas dos xornais? Un día, digamos, tranquilo, onde tivemos 10 ou 12 pequenos lumes por Galicia, moi pequenos, moitas veces que non chegan a unha hectárea, pois esa información que non é, digamos, non pensamos que sexa relevante, pois dala de oficio, pois non llevemos realmente a ventaxa e sí que ten inconvenientes, pois, para o servicio. Bueno, nos agardemos que despois de ver este programa ninguén se lle ocurra sair cun chisqueiro á rúa. Bueno, desgraciadamente plantar lume é demasiado fácil. É que despois do tráxico suceso de Pontevedra aumentou o número de lumes, porque en todas as portadas dos periódicos estaba a cuestión. Podemos agardar que xa pasou o peor desta campaña? No, queda moito verán, hasta polo menos finais de setembro, temporada de máximo risco, depende como veña o ano, meteorolóxicamente, pero aínda queda moito verán. Pois nada, agardemos de todos os xeitos que non teñamos que pasar por cousas así, a ver se os lumes tamén escampan, porque a choiva parece que se parou. No hay lugar para el optimismo, aunque Juárez insista en que cada año son menos los incendios en Galicia. Sin embargo, sin garantías ni siquiera para lo que queda de verano, me temo que todavía falta mucho para que las oleadas de fuego en el monte sean solo un recuerdo, apenas una imagen en el retrovisor. No, si me la pego va a ser verdadero. Hasta el tobillo. Bueno, 3 de la otra.